Eu pensei nesta entrevista cando Paco foi proclamado candidato porque vin entre vós moitas cousas en común. Moi bons días a todos e a todas, benvidos á Zona Nova. Non sabemos moi ben que é o que estamos facendo aquí. Esta nosa non tan humilde proposta De tercio vamos a ir abrindo o debate. Hai parecida, hai falta. Eres bisiesto. No, son trans. e o que sigue, a máis con estes datos que nos dades en noites como esta, non podemos facer outra cousa. Habrá moito que pensar de cara á próxima tempada. Despedimos esta intensa tempada a día 30 de xuño. Vémonos, pues, veremos. A ver, entón, voltamos ou que?